O día 2 de abril, data do nacemento do escritor Hans Christian Andersen, celébrase dende o ano 1967 o Día Internacional do Libro Infantil e Juvenil. Este ano, aínda que a súa celebración sexa un pouco extraña, polas circunstancias que nos rodean, non podemos esquecela, porque a cultura segue. Para aqueles interesados no libro infantil e juvenil galego, recomendo unha visita a tres fontes fundamentais. Unha boa historia da literatura infantil e juvenil galega, na que consultar autores e obras, clásicas mais tamén recentes, premios, editoriais, coleccións, xeración de autores, etc. Algún estudo sectorial, como os ofrecidos pola Rede Temática de Investigación Las Literaturas Infantiles e Juveniles del Marco Ibérico e Iberoamericano, LIGMI, que todos os anos achega un monográfico sobre unha temática, xénero ou período concreto, e que nos ofrecen panorámicas, comentarios e mesmo seleccións para a educación literaria, do interese do mediador. E, finalmente, os informes de literatura, que dende o ano 1995 se publican no Centro Ramón Piñeiro para a Investigación Humanidades, e nos que cada ano, entre outra moita información relevante, se recollen todos os títulos da LICS galega, de narrativa, poesía, teatro, cómic, etc., acompañados dunha ficha bibliográfica completa, unha descripción da obra, así como a recepción que esta tivo.